digo que estaba escoitando os compañeros, non podo esquecer que sabendo todos os que estamos aquí, pero está ben recordado na presencia destes camaradas, que España se recusou sempre a recoñecer a diferencia de Portugal dunha maneira moi violenta, e quiso facer que Galicia asumise tamén ese papel de negación da realidade diferente portuguesa. Isto quiso decir que cada vez que nós, desde aquí, históricamente, recordamos, despois da independencia de Portugal, recordábamos Portugal en Galicia, tiñamos que facelo en claves completamente inocuas, en claves que non tuveran ninguna virtualidade política e que non foran a confundir o dominio español sobre Galiza, a colonización de Galiza, de ninguna maneira. Por iso, para nós, moito antes, bastantes anos antes de que existira o eixo atlántico como definición máis comercial e empresarial que política da unión entre Galicia e Portugal, os intereses comunes de Galicia e Portugal, moitos anos antes de que empezaran a explicarnos unha historia que nós tiñamos asumido como pobo, que o nacimento dese río común que atravesa Galicia e Portugal. Digo que moitos anos antes, aquí, desde a cultura, desde persoas como Xico de Cariño, Xico Peña, había unha comunicación con Portugal intensa. Tede en conta, por exemplo, que o Grándola, moito de vos o sabedes, o Grándola de Seca Afonso cantouse por primeira vez en público no ano 72 en Santiago. Lá estaba Xico Peña tratando con toda a nova cansao de Portugal, e facéndonos as visitas aquí de Carlos Paredes, de Semario Branco e de Seca Afonso, volvendo para lá, para atrás, para Porto, para levar as músicas nosas. Este era o noso, antes do eixo atlántico, este era o noso eixo, achega tamén Maruxo. Por tanto, cando chega o 25 de abril, nós, desde antes, desde o movimento de nós, de 1920, xa Galiza é un pobo a través desas conexóns que ten unha relación con Portugal. Pero cando chega o 25 de abril, claro, o 25 de abril para nós foi como, eu diría que unha das noticias do século XX. Eu creo que para todo o mundo, pero para nós, de unha maneira moi particular. De repente tiñamos ao lado un acontecimento dun alcance extraordinario. Nada máis cruzar o Miño, tiñamos un país en liberdade que estaba creando día a día, que entrega de primeiras as liberdades democráticas como na Revolución Francesa, sin condición ninguna. As liberdades democráticas son cabalmente de arriba a baixo, cruzan como un rayo todo o portugués, e a continuación chega o momento de facer que esas liberdades señan tamén políticas e económicas, e aí é onde tocamos realmente o cerne da revolución. Antes deso, cando estaba recordando a nosa conexión con Portugal, quería decir tamén que as outras formas de conexión a que me referín antes da relación con Portugal eran, por exemplo, por recordalo,
as teorizacións de Ramón Piñeiro no libro O significado metafísico da saudade. A nós se nos autorizaba a ser saudosos. Non se sabía moi ben de que éramos saudosos, pero, curiosamente, os portugueses tamén se lles autorizaba a serem saudosos. Eles podían ser saudosos. Como decía Vicente Risco, Galicia é un pobo que vive, que non pode imaginar o futuro porque está sempre no pasado. E ele utilizaba a metáfora da lagoa da Antela. Éramos como unha Atlántida metida na lagoa da Antela que non podíamos, hasta que non superáramos o noso sulagamento, non poderíamos chegar a nada. Eso era todo o que intelectualmente se nos ofrecía para entendernos con Portugal, para recuperar a nosa relación histórica con Portugal. Vedes que ben pouco. En cambio, desde a esquerda sí que había obxectivos operativos para nos entenderlo con Portugal. Non vou facer agora un repaso exhaustivo deses operativos. En medio, desde logo, está a lingua común dos desideratos, e sempre desde posicións de esquerda se buscaron desde normativas de consenso que nos achegasen ao tronco común portugués até normativas plenamente de reintegración. Entre as dúas vivimos todos estes anos, pero quen as propón son a esquerda sempre, nunca a dereita. É dicir, a dereita ten unha idea da nosa lingua, unha idea que vos conocedes ben, ten unha normativa minorizante que trata de dialectalizarnos e de levarnos ao castelán. Cando nos decimos orzamento, dicen esa palabra non é portuguesa, e nos din que temos que inventar un vocablo, un palabra extraordinario que se chama presuposto. Isto sucede-nos todos os días. Despois, en relación, non me vou a estender máis en relación co que foi o 25 de abril, porque os camaradas estou seguro de que teñen moitas cousas interesantes de contar. Eu vou vos decir nada máis que o primeiro de maio, eu, do 74, tive a fortuna de estar en Porto e descubrín algo que non coñecía. Na miña experiencia eu nunca chegara a ver algo semillante, que era que toda aquela enorme manifestación perdera o carácter de manifestación, perdera a singularidade das propias persoas que estaban ali, porque se constituíra en pobo. Como sabedes, a palabra pobo tamén se nos está sostraíndo desde hai bastante tempo, sobre todo modernamente. Xa non se di pobo, se di sociedade civil. Sociedade civil era un termo que utilizou Gramsci desde a cadea, porque lle censuraban nas cartas dende a cadea, censuraban de cada vez que escribía pobo. Entón escribía sociedade civil. Pero que é iso da sociedade civil? Eu vin o pobo e quero transmitirlo. Eu vin o pobo nas ruas de Porto. Naturalmente, aquilo estaba rodeado estaba ornado de cravos, de cartazas, había músicas, pero o importante era esa sensación telúrica que nos rodeaba totalmente, que era como a sensación de estar participando nunha enorme colectividade.